Benvidos a Nebrayor Radio. A Radio Escolar de Nebra. Hoxe temos con nós a Juan e Chloe. Bos días, como estás, Juan? Ben, Bo día, Chloe, como estás? ben, Hoxe, no Faro de Nebra, imos falar do medo. Juan, que é para ti o medo? a escuridade, A escuridade. Por que te dá medo a escuridade, Juan? porque cando é de noite pode te vir un can así con a xente te pode dar un susto. Pasouche algunha vez? Sí, A que máis lle tes medo, Juan? aos cans agresivos. Aos cans agresivos. Viche algunha vez algún can agresivo? Te pasouche algo con algún can agresivo? No, Non. Hai algo máis ao que lle teñas medo? no. Como crees que se pode combatir ese medo, por exemplo, na escuridade? Como crees que podes facer ti para non ter medo, ou que fas para non ter medo na escuridade, Juan? Pois ir todos os días de noite con meus pais un pouco e así vou combatendo o meu medo se non me tiene medo a escuridade. Moi ben, a compañía dos teus pais, do teu pai e da tua nai, fan que te pase ese medo, non? Sí, Crees que no futuro serás capaz ti solo de afrontar esa escuridade ou ese medo a estar só na escuridade? sí, Cos anos pasará, verdad? sí. Moi ben. Chloe, a que lle tes medo ti? A tormenta, A tormenta. Por que te dá medo unha tormenta? porque fai moito ruido e a veces fai como que che vai a dar medo moito. Dache moito medo o ruido, os relámpagos. Que te dá máis medo? Os truenos, que é o ruido, ou os relámpagos, os raios que caen, que se ven? ¡Buah! Os relámpagos, Os relámpagos. Que hai que facer cando hai tormenta? ir pa casa porque a mellor pode chover. A poñerse abrigo, porque pode chover, sí? Hai algo máis que te dé medo? A escuridade, A escuridade. Cando tes medo ti na escuridade? cando estou soa, Ao estar soa. Como podes combatir esa escuridade? Que podes facer para non ter medo na escuridade? pois estar con meu pai ou ca miña nai. A compañía dos pais e das nais é maravillosa, Cura todos os medos, verdad? Sí, Tedes menos medo cando estades con papá e con mamá, que sí? sí. Que chulada. Moi ben, Juan, vamos con unha cousa un pouco máis alegre. Que é para ti a felicidade, Juan? Cando te sintes feliz? Que cousas danche felicidade? Cando vou ver o fútbol en vida real. Ver un partido de fútbol en directo. Díxome un paxariño que foste onte a ver un partido. Sí, A quen fuche a ver? ao Deportivo da Coruña. Moi ben. Que máis cousas che fan feliz? Pois ahora mismo que me puderan firmar a camiseta. Que che firmasen a camiseta os xogadores. Sí, Vale, e fora do fútbol non hai nada máis que che faga feliz? Que outras cousas te poden facer feliz? pois pódeme facer feliz estar con os primos que coman un día na miña casa, por exemplo. Moi ben, estar en familia, verdad? Sí, O sea, pues unha comida familiar, estar cos primos para xogar. Que máis? Pois ahora mismo non me acordo. Bueno, non son pouco cosas, están ben, moi ben. Chloe, que cousas te fan feliz a ti? Cando te sintes contenta, que cousas te dan felicidade?
Cando estou co meu gato, Estar na compañía do teu gato. Como se chama? Nino. Con Nino. E que faz con Nino? Xogades as cartas? No, A que facedes? pois a veces xogamos o collo no colo e a veces ponse a dormir. Ajá. Ese momento de estar co gatiño no colo acariciando, que ruido fai o teu gato? Miau. E cando está dormindo, cando está no colo, fai miau? Non. No, Como fai? Así? Ronronea, verdad? Que máis cousas te fan feliz? cando a miña nai me dá un abrazo. Os abrazos de mamá. E os de papá? A veces sí, a veces non. E logo? Porque a veces apretame moi forte. Porque terá moito cariño que darte. Non che faracho con cariño. Non? Sí, Son chulos os abrazos de papi e de mami. sí. Moi ben. Que máis? Ahora non me acordo. Non te acordas. Moi ben. Bueno, pois agora vamos a despedir este programa especial do Faro de Nebra. Ata a próxima edición.